señoras, moi boa noite, señoras e señores. Comeza a festa do fútbol galego. O mellor do noso fútbol defende a camisola de Galicia. A cuarta noite para a historia, noite para seguir invictos. Nesta ocasión, a selección galega enfrontarase a unha das seleccións máis potentes de Asia, o equipo iraniano. Comezou esta andaina hai 4 anos diante de Uruguai, victoria por 3-2. Empate a 1 diante de Ecuador neste mesmo escenario en Riazor hai exactamente 3 anos. A pasado ano empate no campo de Balaídos tamén a 1 e diante da selección camerunesa. E a ver o que acontece esta noite en Riazor diante da selección iraniana. Hoxe é un día para disfrutar tanto dentro como fora do campo, e o espectáculo Xosé Manuel Moldes vai comezar de seguido. Moi boa noite coa primeira aparición estelar, a do músico Xosé Manuel Budiño, o artista do Morrazo, que vai ser o punto de apertura para este espectáculo futbolístico, tamén espectáculo cultural e festivo que sempre a presenza da selección galega. Un ano máis en Riazor, hai que darlle tempo porque seguen entrando moitos xeareiros, polo momento moito frío e afeccionados na bancadas. Aí temos a Xosé Manuel Budiño, que vai a poñer o punto de partida desta festa. O protagonista do mellor disco galego de música popular do ano 2008. Ese disco, ese título Home, tamén nominado o mellor disco de música popular nos premios da SGAE, que vai a principiar a súa actuación, Chicho, e pouco a pouco entrando a xente, como dicías, onde está agora mesmo o ambiente, a falta aínda de prácticamente 20 minutos para que principio o encontro e nos exteriores de Riazor. Si, hai moito afeccionado fora aínda de Riazor. Esta é unha noite fría, con algo de chuvia. Os xeareiros que existan nas bancadas levanse a moitos minutos animando, e agora comeza a animación, comeza o punto de partida deste Galicia-Irán. Aí temos a Xosé Manuel Budiño. Xosé Manuel Budiño, que actúa tanto ao principio nestes minutos previos ao partido antes de que saian os xogadores, como despois actuará no tempo de lecer, no tempo de descanso. Agora este principio con temas populares. Xosé Manuel Budiño, lembren, saído da Escola de Gaitas da Universidade Popular de Vigo, xunto con gaiteiros tan famosos como Anxo Pintos e Carlos Núñez. Esta primeira peza, o antigo himno do Reino de Galicia.
músico que nos comentaba antes de principiar o partido que tamén ten vencellamentos co Oriente Próximo, posto que o ano pasado estivo actuando en Damasco, en Xordania ou no Líbano. Por todo o mundo está a soar a gaita de Xosé Manuel Budiño. Aplauso para Xosé Manuel Budiño, con el o punto de partida desta festa do fútbol galego, o enfrontamento entre a selección galega e a selección iraniana. Tamén momento para a cultura galega con este fenómeno da nosa música. Velaí o temos despedíndose do público que pouco a pouco vai entrando nas bancadas de Riazor. Aí temos o que é primeiro protagonista deste partido marchando do céspede, e dentro de pouco entrarán os protagonistas dos dous equipos. Dun momento a outro, preparados xa os xogadores da selección galega e tamén da selección de Irán. E connosco Gustavo, primeiro protagonista, Xosé Manuel Budiño, Noraboa. Graciñas. Artista do Morrazo con 3 temas, non? Bueno, sí, aquí interpretando temas tradicionais. De verdade que teño moitas ganas de estar con vos nesta data tan especial para o deporte galego, para o fútbol galego, o sea que animamos a todos que escoiten o partido, que vexan o partido e que animen a selección. E que sensacións aí no centro do campo? Pois é a primeira vez que toco nun campo de fútbol así no medio con tanta xente, e ademais música tradicional, música da que veño, e tiña muitísimas ganas de facer isto. Vale, moitas grazas. Ata a vosotros. Primeiro protagonista da noite, Xosé Manuel Budiño, e agora toca o turno os futbolistas, os xogadores que están a saltar o terreo de xogo. Manolo Canaval, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, partido sempre especial para todos os futbolistas galegos. Non tuveche a sorte de xogar, de estar aí nun partido defendendo a camisola da selección galega, pero outro un sentimento moi especial o que lle ten que pasar a todos eses rapaces que hoxe van a estar defendendo as nosas cores. Sí, está claro, para eles é un partido especial, sobre todo por o que significa este partido para eles, un orgullo representar a Galiza. Está claro que están aí para intentar que disfrutemos todos e sobre todo facer este partido unha festa e que disfruten todos os aficionados que están aquí hoxe e tamén que o van a ver pola televisión, ¿no? Pois de contado imos escoitar os himnos dos dous países. Primeiro, o himno iraniano. Este o himno iraniano e de contado vai a soar na megafonía de Riazor o himno galego.
Aí temos o aspecto das bancadas, sensacional o ambiente que hai en Riazor e o palco de autoridades co vicepresidente da Xunta, coa vicepresidenta do Parlamento, presidente da Xunta Emilio Pérez Touriño, que non se perdeu ninguna das 3 citas anteriores, que hoxe unha mágoa non poderá estar por mor de compromisos familiares ineludibles. E velai temos xa a selección galega e a selección iraniana no céspede saudando o que vai ser o árbitro do partido tamén galego, Iglesias Villanueva. E imos a repasar cales son as formacións que presentan ambos os dous conxuntos. Por parte da selección galega de inicio formará con Roberto na porta, o porteiro de Osasuna, Jonathan Aspas, Rubén Piscu e Roberto Lago na defensa, Borja e Cabanas por diante, atención ao xogador do Grasshopper, Pablo Álvarez na dereita, Xulio Álvarez polo centro, Thiago Falque, o xogador do Juventus pola esquerda, e atención a ese dorsal número 9, Nacho Novo na dianteira. Moito falaremos de Nacho Novo, aí o temos, protagonista indiscutible desta noite do fútbol galego. Antes, a formación que vai a presentar o equipo iraniano con Rahmati na porta, Kaevi, Bengar, Gorbani e Ashari na defensa, 4 homes no centro do campo, Saré, Golamneyá, Karatbari e Nouri, e 2 homes na dianteira, os 2 homes perigosísimos como son Rezaei e Arash Borjani. Pero todas as olladas, Luis Timiraos, moi boa noite. Hola, moi boas noites. Postas nese dorsal número 9 en Nacho Novo, que o seu día de hoxe ten unha longa historia, porque este vai a ser o segundo partido que xogue. Un día de auténtica vértixe, porque comezaba pola mañá cedo coa convocatoria e concentración para o partido que debía xogar co Glasgow Rangers en Ibrox Park ante o Celtic, no gran derbi dos derbis en Escocia, en todas as illas. Ese derbi comezaba a 1, rematou o encontro ás 3 hora escocesa, ás 4 hora galega. Colleu un avión nada máis acabar, chegou ás 7:15, 7:30 con dirección a Riazor para estar presente neste partido. Impresionante a historia de Nacho Novo. Vai principiar o partido, aí temos a Roberto. Por certo que Roberto tivo algúns problemas ao longo desta pasada noite, onde adestrou ben. Igual non está ao 100% das súas posibilidades, pero vai a comezar o titular na porta do Osasuna, como tamén como titular na selección galega. O árbitro do partido, xa o viron, trio arbitral completamente galego, Iglesias Villanueva, deu orde de principiar, comezou sacando o equipo iraniano. Primeiro Manolo Canaval, non sei se che merece algún comentario o que fixo no día de hoxe Nacho Novo para poder estar aquí en Riazor. Sencillamente impresionante, ¿no? Eso demostra as gañas que lle botan os futbolistas da selección galega por estar hoxe aquí, por facer disfrutar a toda esta xente que veu sobre todo no día de hoxe a este estadio, que con moito frío, e eso demostra que os xogadores queren estar aí, queren participar neste evento, nesta festa do fútbol galego, e eso polo menos é digno de admiración, ¿no? E que ademais era unha débeda que tiña Nacho Novo pendente consigo mesmo e coa súa nai, falecida hai uns anos, e dicía en diferentes ocasións que nunca fora nin convocado nin pola selección de Ferrol. Pois aí está Nacho Novo na dianteira da selección galega. El será un dos protagonistas, unha das referencias. Aí o temos presionando a Nacho. A saída de xogo de Gorbani, a recuperación da selección galega, este que pode meter o centro de Iago Falque, o envío de Iago, non chegou Pablo Álvarez. Primeira oportunidade clarísima a que acaba de ter o noso equipo. E aquí outro dos homes que haberá que ter moi en conta, Iago Falque. Primeira vez que o podemos disfrutar de cheo aquí en Galicia. Sí, porque é a primeira convocatoria para a selección galega, un rapaz que está xogando no Juventus Primavera, que é o filial da Juventus, e onde marcou 3 goles nos 2 primeiros partidos e xa foi convocado para o primeiro equipo nun partido de Liga. Atención a este xogador dorsal número 12 que se vai a desenvolver pola banda esquerda. Volve a recuperar a pelota a selección galega. Lembramos sempre principios de partido absolutamente asoballadores. Aquel inicio de encontro diante de Uruguai.
tamén diante de Ecuador ou Camerún. Este que recibe Nacho Novo. Bola pros iranianos. Está a xogar no centro do campo Saré. Saré apóiase en Nouri. E Nouri vai apoiarse na banda. No lateral dereito e capitán desta selección Caevi. Caevi retrasa con Bengar. E este pro outro central para Gorbani. Bueno, unha presentación rapidísima, Timi, do que o equipo iraniano. En que 2-3 xogadores nos temos que fixar? Bueno, con decir que a estrela está no banco está prácticamente dito todo. Ali Daei, o seleccionador, é a principal estrela dun equipo no que conta agora mesmo no conxunto titular con dous homes que estiveron no pasado mundial, como é o lateral dereito Caevi, un xogador con pasado no fútbol inglés, concretamente no Leicester. Os dous dianteiros, Olamrema Rezaei, que marcou este ano 7 goles, e Borani, que estivo presente tamén no último mundial e que foi unha peza clave para que Irán estivera nese mundial. E aí temos a Borja, que retrasa para Roberto. Xogou como titular os 7 últimos partidos de Liga no Osasuna, levando o banco a Ricardo. Este que controla é Roberto Lago. Quería xogar Roberto Lago con Iago Falque. Tocaba o centro do campo iraniano. Vai a recuperar Nacho Novo. Hai primeira aparición de Nacho Novo, que lle saca a falta a Bengar. Bueno, Chicho, máxima motivación. Imposible para Nacho Novo nestes primeiros 3 minutos e medio de partido. Sí, a máis se recoñeceu en algún momento cando el se achega a pelota e aplausos en Riazor. Estamos nos 15.000 afeccionados, pero seguen a entrar máis e máis segareiros. Está a xogar Irán pola banda esquerda. Vai haber falta cometida sobre Kalatbari. Sacou rapidamente o conxunto iraniano. Ten a pelota Gorbani. E Gorbani vai a retrasar para Rahmati. Home que subiu a titularidade a Lidai, o porteiro. Agora mesmo indiscutible neste equipo. Vai a controlar Jonathan Aspas. Jonathan Aspas con Pablo Álvarez. Quería recuperar no centro do campo Ricardo Cabanas. Tamén a presión de Roberto Lago. O balón finalmente remata nos pés de Caevi. A saída de Caevi apreta Iago Falque. Vai a xogar Golam Nezad. Na banda esquerda Ashari. Ashari en profundidade cara ao control de Kalatbari. Vai a chegar aos pés dese dorsal número 10 de Rezaei. Marchoulle a pelota, marchoulle o coiro a Rezaei pola liña de banda. Este home no que se teñen que fixar. Un home dunha tremenda velocidade, o que está cumplindo un ano magnífico, verdadeiramente magnífico. Foi unha peza clave en que Irán gañara a Copa de Asia Oeste o pasado verán. Está sendo un home determinante na condición de invicto de Irán na fase de clasificación para o Mundial de Sudáfrica 2010. E aí, Manolo, xa temos característica da selección galega, que sair absolutamente a por todas con moito empuxe. Sí, está claro, e sobre todo neste bo ambiente que hai, eles tamén teñen moitas gañas. Ollo o balón, vai fora de xogo de Borjani. Aí fora del xogo de Borjani, isto non valía. Sí, decía que bueno, que a selección galega quizáis tamén por este bo ambiente, aí vemos que é fora de xogo claro, é contagioso, non? Está claro que queren demostrar a esta afición moitas cousas, e sobre todo bo xogo, e se pode ser goles, non? De aí que empecen fortes. O que pasa que, bueno, os primeiros minutos sempre son difíciles, non? Son os primeiros minutos, o equipo está frío todavía, fai moito tempo que non xogan xuntos, prácticamente do ano pasado, non? E ademais, pois, xente nova que ven, e bueno, quizáis tardemos un pouco en ver o equipo conxunto e con un ritmo de xogo alto, pero pouco a pouco seguramente vai entrando no partido. E hai que falar, Manolo, Gustavo, da importancia que empeza a ter o fútbol galego no exterior, porque hoxe no equipo titular hai 4 homes que actúan en ligas estranxeiras e outros que podían estar perfectamente nesta lista, como Recoba, que xoga no Groningen, ou, por exemplo, Varela, que xoga no Young Boys, que precisamente se enfrontou a Ricardo Cabanas na última xornada da Liga Suiza, ou por parte de Escocia, outro compañeiro, outro compatriota de Nacho Novo, como é David Fernández no Kilmarnock. Aí temos o balón pola banda dereita. Intenta progresar Pablo Álvarez. Toque con calcaño. Outra vez o xogador do Deportivo Pablo Álvarez. Quería levar a bola Nacho Novo. Non puido marchar Nacho Novo. Outra vez incisivo. Novo, balón de banda. Volve o ataque da selección galega co centro de Jonathan Aspas. O despexe foi de Bengar. Balón arriba cara a carreira de Rezaei.
A loita entre Resaí e Rubén. Hai falta, coido que había falta clara de Resaí, ese pequeno empurrón para Rubén. Aí está o dorsal número 10 de Irán, como desplazou o xusto a Rubén para mandalo Chan. Bota arriba Jonathan Aspas, quere controlar Nacho Novo. O salto foi de Vengar. O marcador home que se está a ocupar de Nacho Novo e Vengar. Vai chegar o coiro a Iago Falque. Que calidade ten este xogador. A apertura de Borja Fernández, onde chegou a Roberto Lago. A saída do equipo iraniano, olla Borjani. Este home perigosísimo, dorsal número 9, o caneo de Borjani. Olla chegada de Caevi, pode marcar Caevi, salvou Roberto. Salvou Roberto a chegada de Caevi. Que perigo ten esta selección de Irán, que nin moito menos ven aquí a pasear. No, está claro, como decía Timi antes, é unha selección mundialista. Está claro que ten nivel, sobre todo xogadores de calidade que poden facer aí arriba moito perigo, non? Aí vimos o pase sensacional de Borjani. A irrupción dende o lateral de Caevi, e como estivo atinadísimo Roberto para mandar o balón a córner. Neste minuto 8 a mellor oportunidade de Irán. O saque de córner, o despexe de Roberto. Outra vez o ataque iraniano. Banda dereita, o pase en profundidade de Golam Nejad. Vai de chegar a Ashari. Ashari centra. O remate coa cabeza un pouco forzado, pero outra vez chegaba nunha boa posición o central Gozbani. Pois xa vimos o primeiro achegamento clarísimo para a selección galega, con ese centro de Iago Falque, que non puide rematar Pablo Álvarez, pero a resposta clarísima neste remate cruzado de Caevi, que salvou Roberto. Aí teñen o porteiro de Chantada, ocupando tamén a capitanía da selección galega. Vai a porteiros, vai a restra de porteiros que ten Galicia. Me dicía Timi que hai grandes xogadores estranxeiros, que dicir de porteiros que se quedaron fora na lista, como Sergio Aragoneses ou como propio Dani Mayo, que Copiña, xente que podía estar perfectamente neste combinado. O balón para Borja Fernández. Borja Fernández, pase en profundidade. Vai chegar Gorbani, despexa Gorbani. O envío sobre área. Volea de Nacho Novo. Non lle saiu ben a volea Nacho Novo. Outra vez o despexe do equipo visitante. E atento estaba o remate. Era Xulio Álvarez o que tentaba facer o remate. E finalmente outra vez a bola en posesión de Roberto. Pois xa vemos ese xogo por bandas de Galicia e a chegada de Xulio Álvarez. Un xogo de bandas de Galicia que é un arma que debe explotar, tanto por banda dereita como por banda esquerda. Vos xogadores. Sí, está claro. Por a banda esquerda Iago Falque, por a dereita Pablo Álvarez, son xogadores que entran ben, e a verdade é que tendo rematadores como Nacho Novo e Xulio Álvarez, está claro que hai que poñer centros canto máis mellor. Volvía a recuperar Iago Falque, o despexe de Vengar e o coiro directamente aos pés de Roberto. E viamos por un momento, Timi, a Lida Ei, só falar dos seus números, xa quedas ca boca aberta. Sí, con decir 109 goles en 149 partidos coa selección de Irán, o maior rexistro de calquera xogador internacional co seu país, pois prácticamente está todo dito. E se a eso engadimos o poder e o prestixio que ten no seu país, logo falaremos. Ollo pase cara a Iago Falque, outra vez a chegada de Iago, caneo de Iago, primeira manobra, vai chegar o rexeito, remate cruzado de Nacho Novo. Acabou sacando Gorbani, pero segue a insistir a selección galega. Este Jonathan Aspas, o pase de Jonathan Aspas defectuoso, envío de Saré. Saré cara a carreira de Gorbani e o despexe de Rubén González. O xogador santiagués, pero sempre aparecendo en ataque, ese dorsal número 12, Iago Falque. Protagonista tamén nestes primeiros minutos de partido, e o teñen 18 anos. O máis xovenciño desta selección galega. 8 anos nas categorías inferiores do Fútbol Club de Barcelona. Este ano probando experiencia na Juventus de Turín. Houbo control coa man de Borjani.
Vai a sacar Rubén González, aí está o central do Celta. Apoias en Ricardo Cabanas. Ricardo Cabanas para Pablo Álvarez. Pablo Álvarez por dentro, Nacho Novo. O movimento de Nacho Novo. Marchoulle lixeiramente longo e aproveitouse desa situación Rahmati. Moitas gañas, moitas aparicións de Nacho Novo nestes 12 primeiros minutos de partido. Non se move o marcador en Riazor. Galicia 0, Irán 0. Son 5 achegamentos sobre área con certo perigo, todos eles de Rahmati por parte da selección galega, por 3 de Irán. Claro que Irán tamén puido marcar nas botas do seu lateral de Kaevi. Con pausa no centro do campo Saré. O toque para Gorbani. Non é Vengar con Gorbani. Gorbani pide o apoio dun compañeiro. Ten no centro do campo a Saré, que é o encargado de mover a este equipo. Gorbani na banda esquerda, onde está Kalatbari. Quería xogar Kalatbari. Vai haber saque de banda, que porá en movimento Jonathan Aspas. Pero aí temos a Kalatbari. Segue a animar o público. Agora xa cunha entrada moi, pero que moi respectable aquí en Riazor. Este Iago Falque. Non puido marchar Iago Falque de Golam Nesad. Especial vixilancia por parte dos xogadores iranianos neste dorsal número 12 galego. Recibe Nacho Novo de costas. Apoias en Roberto Lago. Outra vez Iago Falque. Hai falta clarísima. Acometida sobre Iago Falque. A falta de Kaevi. Aí imos ver esa loita entre Kaevi e Falque, como xa se lle marchaba o xogador do Juventus. O pase en profundidade, demasiado longo cara Xulio Álvarez. O envío de Borja. Sacou xa en longo Nosrati. Gustavo. Sí, Chicho. Ana, iba a falar antes de que falabades do técnico de Irán. Parece que bebe un litro de motivación, porque como está no banco. O centro de Iago Falque, o balón demasiado pasado directamente fora. Este é un partido que vai aproveitar para os vindeiros compromisos que ten a selección iraniana no mes de xaneiro, compromisos de certa importancia. Sí, sobre todo ante a República de Corea, que pode marcar un pouco o discurrir de Irán para a fase de clasificación. No seu grupo clasifícanse 2, de momento vai segundo, aínda que, insistimos, non perdeu un só partido nesta fase de clasificación. Irán que ten os dous ollos postos nese Mundial de Sudáfrica do ano 2010. Estivo presente no Mundial de Argentina do 78, despois custoulle 20 anos repetir. Foi no Mundial do 98, quedou ás portas do 2002 e voltou no 2006. Ollo pase para Nacho Novo, queixábase dun agarrón na parede que lle facía Xulio Álvarez. Aí temos as protestas de Nacho, pero o árbitro non asubiu nada. Tira un cano Golam Nesad. Marchou Golam Nesad, hai falta, creo que había falta efectivamente cometida por Borja Fernández. A falta botada por Nouri. Esta repetición da parede, como aí xa houve ese pequeno agarrón que sempre molesta a todos os dianteiros. Sí, un pequeno empurronciño, agarrón que o árbitro non ve, que non é demasiado para pitar falta e que, sin embargo, o dianteiro estorba moito. Pouco a pouco a selección galega está collendo o control do partido. Notase que ahora empeza a ter máis posesión no balón, que está un poquinho máis cómoda no campo. A pouco que presiona un poquinho cando Irán sale coa pelota, rapidamente rouba o balón e pouco a pouco vese máis cómoda no campo. E outro xogador que está a ter especial vixilancia, Timi, Ricardo Cabanas, que ainda non vimos en todo o seu esplendor. Aí o temos, intervindo Ricardo Cabanas, ese caneo, pedía falta. Consigue recuperar Halatbari. Vamos ver como remate esta oportunidade de Irán. Apoyouse Halatbari en Golam Nesad. Pode probar o disparo, o lanzamento directamente ás mans de Roberto. Sí, un home encargado de distribuir o xogo, que ademais atopa nun gran momento de forma, xa que leva 9 goles este ano co Grasshoppers entre Liga e Copa. 6 na Liga, 3 na Copa. Nin máis nin menos, vaya datos para Cabanas, internacional absoluto de Suiza. Volve a xogar en ataque Irán.
Irán tamén collendo o seu sitio no terreo de xogo. Ese disparo lonxano. Digo que recuar Roberto. O lanzamento dende moi lonxe de Saré. E a intervención de Roberto mandando a córner. Non o pensou dúas veces Saré. E Roberto, por si acaso, ese balón que podía entrar pola mesma escadra. Bueno, ia collendo un pouco efecto cara fora. Non entraba, pero por si acaso Roberto non quixo complicacións. Nos Xogos Asiáticos de 2006 marcou desde o medio do campo. Vai o envío de Resaí. O primeiro pau, a saída da selección galega. A velocidade, a rapidez de Nacho Novo. Tirou un cano a Resaí. E acabou recuperando a súa posición Caevi. O saque a posición de Nacho Novo. Outra vez o corte de Caevi. Insistía Nacho Novo nese balón en profundidade cando vemos a repetición dese último lanzamento de Saré. Xoga por banda a selección galega, Nacho Novo. Aí temos o Ferrolán, autopase de Nacho Novo. Falta cometida por Gorbani. O autopase de Nacho Novo e non tivo outro xeito de parar o Gorbani que con esta falta. Pode ser unha posición perigosísima porque aí está o auténtico especialista. O ano pasado no Numancia, este ano no Almería, Xulio Álvarez. Sí, un gran lanzador de faltas, ten un golpeo de balón, sobre todo con peine moi bo, é importante, non? Nas xogadas a balón parado ter un bo lanzador. O autor do último gol ademais da selección galega. Conseguido precisamente a balón parado nesa transformación dun penalti diante do camerunés Carlos Kameni. Vai o disparo de Xulio Álvarez, o envío directamente a porta. Buscou o disparo directo Xulio Álvarez. O balón que marchou por riba do traveseiro da porta defendida por Rahmati. Aí temos a un Xulio Álvarez que está a destacar este ano. Bueno, xa leva uns anos a un nivel impresionante. Pero este ano, dos poucos xogadores de toda a primeira división, poucos xogadores de campo, que leva disputados absolutamente todos os minutos. E que agora vai ter a Hugo Sánchez como adestrador. A repetición do lanzamento de Xulio Álvarez. Non houve problemas para Rahmati. Salto de Roberto Lago, a carreira de Nacho Novo. O despexe de Caevi. Forzou Novo ese despexe erróneo de Caevi cara a posición de Roberto Lago. Volta para Adrián López, Piscu. O central do Deportivo. Saen de inicio os homes do Deportivo. Tanto Pablo Álvarez como Piscu. Tamén será un partido especial para outro xogador que está no banco de suplentes, para Alex Bergantiños, tamén das categorías inferiores do Deportivo, e que este ano está cedido no Xerez. Ese banco de suplentes que é como unha especie de grupo de adestradores, porque hai pequenos grupos, Losada, Diego López, Trasorras, discutindo entre eles ás veces de como ten que xogar e non xogar a selección. Pois eles van a ter a oportunidade de demostralo no segundo tempo, porque aquí hai protagonismo, ou vai haber protagonismo para absolutamente todos estes xogadores. Toca Resaí para Saré. Se demostrou Saré do que é capaz con ese disparo afastado. O caneo de Ashari. Toca Ashari para Saré. Saré na banda con moito criterio para Caevi. Caevi ven a presionar Pablo Álvarez. Tocado de banda Pablo Álvarez. Aí pode aproveitar Xulio. Toca por dentro Gorbani. A saída con moito perigo, moito dinamismo. Resaí vai a xogar na banda con Golem Mellad. Golem Mellad pode poñer o centro. Envío cara frontal de área pequeno. Despexe de Rubén González Rocha. Vai a sair Ricardo Cabanas. Criterio de Ricardo Cabanas. Apóiase en Xulio Álvarez. Conducción de Xulio Álvarez. Temos desmarque de Nacho Novo. Estaban fora de xogo, por iso preferiu aguantar. Xogar na banda. Aí estaba Iago Falque, seguramente fora unha orde dos técnicos de Vázquez e Arsenio. Pasar a Iago cara a banda dereita. Este que recibe Roberto Lago. Roberto Lago prefire insistir no centro onde estaba Borja. Vai recuperar Borjani, este Resaí. Resaí apóiase no goleador Borjani. Borjani para Golem Mellad, este Saré. Saré en curto con Mouri. Mouri para Resaí. Está buscando posición ou de pase ou de remate. Borjani pisa. De presa, non teña ningún xogador acompañando na área. Vai a tocar Halat Bari. E outra vez Saré atrás. Bueno, este é o que ten Irán, cando non ve opción de facerlle dano a selección galega.
Volta a iniciar desde atrás. Presionó Nacho Novo, a saída demasiado precipitada, a ver se pode aparecer por aí Xulio Álvarez. Consegue gañar o coiro Xulio Álvarez, máis na banda estaba Pablo Álvarez. A recuperación do equipo iraniano. A saída, moito perigo sempre para Caevi. Caevi a procura dun desmarque. Tocou Caevi con Resaei. Roberto Lago interceptando. Ollo que non hai fuera de xogo. Posición correcta de Nacho Novo. Vai a entrar na área Nacho, pode rematar cruzado, gol. Gol, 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 gol de Nacho Novo. Pagou a pena o esforzo, pagou a pena a viaxe. Adiántase o equipo galego. Sensacional desmarque de Nacho. Sensacional desmarque, bo pase e sobre todo moi boa finalización, ¿no? Con rosca, o segundo pau, un gol moi bonito de Nacho Novo. É merecido para ele. Non pode ser o día redondo porque comentaba pola mañá que o seu día redondo sería marcar no derbi ante o Celtic e logo marcar pola noite coa selección. Perdeu o seu equipo ante o Celtic, queda a 7 puntos. El tivo a oportunidade de empatar o encontro no último minuto, pero bueno, resarciuse con este gol, o seu primeiro gol coa selección galega, o seu primeiro gol un equipo galego. Sensacional Nacho Novo, desmarque, rachou a defensa iraniana e como axustou ese remate cruzado, imposible para Rahmati, que nin tivo ninguna oportunidade o porteiro. Non tivo ninguna oportunidade porque o remate foi precioso, con rosca arriba, iba hacia adentro. Bueno, de quitar os sombreiros. Sí, para quitar os sombreiros, é dicir, un remate dianteiro total. Tan precioso que a reacción do banco, máis que aplausos, foron bocas abertas. Admiración por Nacho Novo. Xogou hoxe pola mañá, viaxou cara a Galicia e aí o teñen. 24 minutos, primeiro tempo, xa está a selección galega por diante no marcador. Marcou Nacho Novo, Galicia 1, Irán 0. Por certo que nos confesaba Nacho Novo que saiu publicado en varios xornais escoceses que o Hull lle fixeron oferta ao Glasgow Rangers de 3,5 millóns de libras. Isto dá nota da importancia que ten Nacho Novo nas illas británicas. De feito, o Hull City é un dos equipos, unha das revelacións da Premier League. Pois agora agardaremos a resposta do equipo iraniano, que seguramente se tire para arriba. Aí o temos. Gol amnellado, pase para Caevi, outra vez Caevi, para Caevi, mete o centro, Rubén perfecto, e deixa o balón as mans de Roberto. Sí, un equipo iraniano que está deixando moi boas sensacións, un equipo que toca a pelota sin arriscar, quizáis non con un ritmo de xogo moi rápido no toque da pelota, pero sí tocando pouco a pouco, sin arriscar, chegan arriba con bons pases interiores e está creando problemas. Aí viamos a repetición do gol de Nacho Novo. E sobre todo debe ter moito cuidado coas subidas ao ataque do lateral Caevi, un xogador que se incorpora continuamente ao ataque. De feito, pode xogar en defensa de 5 como falso carrileiro, en ocasións ten xogado como extremo. Un xogador que xa debutou na selección con 17 anos e que acaba de cumplir os 23. E xa un dos veteranos, bueno, xa o vemos, un dos máis novos en idade, pero un dos máis veteranos, leva a capitanía e un dos que máis veces vestiu esta camisola. E como feito curioso, hai que dicir que Caevi é o menor de 16 irmáns. Vaya, nin máis nin menos. Aí temos a Adrián López Apiscu, o xogador das Pontes. Balón sacado de banda por Golam Neyad. Ten o coiro Nouri. Apóiase Nouri en Resaei, Resaei cara al Golam Neyad, o centro de Golam Neyad, vaya a ser saque de banda, porque traballou en defensa e o ten en Roberto Lago. Sacará novamente Golam Neyad, o dorsal número 2. Desmarque de Resaei, tamén o apoio de Nouri. Balón cara Caevi, o xogador que está a deixar mellores sensacións en Irán. Caevi para Bengar, este con Borjani, na outra banda Ashari. Ashari no centro, onde estaba Sare. Apertura de Halat Bari. Toca Bengar, en curto con Sare, Sare para Borjani. Aí comeza a presión de Xulio Álvarez, tamén apreta Borja. Pero volta a volver ben o equipo iraniano. De dereita a esquerda, de esquerda a dereita. Este Borjani, en profundidade a carreira, Resaei.
Pode centrar, pode meter o centro Caevi, tirouse o Chan, limpamente quitolle a pelota a Rubén. Pide un apoio a Rubén, apoiase en Pablo Álvarez de primeiras cara a Nacho Novo. Aí está o rexeite que lle favorece a Nacho Novo. Véndelle outra vez o pase cara a Pablo Álvarez. Pablo Álvarez un caneo, acomodando o balón para a súa perna boa. Centra coa perna en teoría mala. E tirouse o Chan Gorbani. Un amago de Pablo Álvarez para armar a súa perna dereita. Despois centrou coa esquerda. Resaei con Golan Neyad. Golan Neyad para Nouri. Nouri tiña en corto a Sare, prefire xogar con Caevi. Caevi para Nouri. Non pode Nouri marchar da presión de Xulio Álvarez, ainda que houve falta. Non sei se este ritmo será propiciado, intencionado por parte de Irán, ou será o ritmo que eles teñen, pero certo é que cando presiona Galicia consegue moitas recuperacións. Sí, pero esa presión estamos vendo que é pequena, non? Está claro que isto está sendo o partido que quere Irán no ritmo de xogo, un ritmo de xogo lento no medio do campo con pequenos pases verticales no final da xogada, pero Galicia non está quizás presionando como debira, porque se presionase de outra forma quizás houbera roubado ou roubaría moito máis valor. Retrasou Hanapari. En todos os hitos hai que recoñecer que Irán é un equipo dunha certa calidade técnica. 9 faltas cometidas por Irán polas 5 de Galicia. Moito ritmo nestes primeiros 28 minutos e medio que levamos de partido. Outra vez a selección galega con Xulio Álvarez. Aí está o cerebro deste equipo, con Xulio Álvarez na banda, con Iago Falque. Igual aparecendo menos, es que está pola banda dereita. Non pode recibir Nacho Novo. Este que xoga é Caevi. Caevi apoiase en Golan Neyad. Yo a Nacho Novo, Pichus está de recuperar ese pase cara atrás. E a posición de vengar este Borja Roberto Lago. Sempre ofrecéndose Nacho Novo, de primeira Ricardo Cabanas. Que xerarquía ten este home no centro do campo. O xogador que voltou ao fútbol suizo despois do seu paso polo Grasshopper. El do balón para Nacho Novo. Agora controla Nacho e forza un córner. Xerguera a cabeza, xa vira o desmarque de Xulio Álvarez e o centro de Nacho Novo petou en vengar e foi a córner. Pero está sendo o xogador máis incisivo da selección galega con diferencia, non? Está facendo moi bons desmarques, está ofrecendo moitísimos aos compañeiros, está abrindo o partido aí na parte dianteira da selección. É o protagonista nesta media hora que levamos de encontro. Nacho Novo recibe Pablo Álvarez, este Xulio Álvarez. Amaga Xulio, xogador de Sada, o envío sobre área, non puido rematar, era Piscu. Balón rexeitado para Borja, o traballo de Pablo Álvarez, hai falta, xogo perigoso de Pablo Álvarez. Quería sacar rápidamente Irán, pero pídele calma a Iglesias Villanueva. Esta repetición da falta, como ergueu demasiado a perna Pablo Álvarez. Centro do campo, apoiándose Sare, Borjani. Vale o gol de Nacho Novo, marcado no minuto 24, fermosísimo gol, marcado polo dianteiro do Glasgow Rangers. Había falta clarísima de Roberto Lago. A falta a Borjani, o lateral esquerdo do Celta. Borjani cara a vengar, e este xa é a Ashari, en longo. Isto non acostuman a facer os iranianos, eses pelotazos en longo cara a Borjani ou cara a Resaei. A verdade é que tampouco son dous dianteiros demasiado corpulentos. Hai dous futbolistas de toque. Sacará en longo Roberto, o porteiro do Osasuna. O envío xa a campo de Irán. Outra vez Borjani. Borjani ergue a cabeza, pide un apoio. Apoiase Nouri. Nouri para Sare. Sare o caneo. Apreta Pablo Álvarez. Moita calidad neste dorsal número 8 en Sare. Este Ashari. Viña a recibir Kalatbari. Preferiu deixar para Nouri. Agora sí este Kalatbari. Entrada de Kalatbari. Apertura de Borjani. Cara a Golan Neyad. O caneo de Golan Neyad. Agora vai chegar o balón a Caevi, está metendo pouco a pouco na súa área a selección iraniana, a selección galega, dominou na saída Roberto, remate de volea,
chega o gol do empate de Irán. Chegou o gol de empate de Irán, marcou Borjani. Pouco a pouco foron facendo a xogada, foron gañando metros con moita calidade, moita combinación, e ao final acabou Galicia moi metida atrás. Con calidade, con combinación e sobre todo con moitísima paciencia. Irán toca e non se cansa de tocar. Eso sí, con un ritmo lento, pero seguro, e acabou chegando aí na área metendo a 6 xogadores. Que prácticamente, Manolo, foi unha combinación de un minuto e medio. Sí, eles tocan e moito por eso, ¿no? Porque Galicia que quizá lle está faltando un poquinho de presión, un poquinho de intensidade nese xogo defensivo, e eso provoca que Irán poquinho a pouco chegue á área rival, ¿no? Sí, a xogada nace, como falábamos con anterioridade, que debía controlar a selección galega nunha subida de Caevi, o seu centro e o rexeite posterior de Borjani, dous homes que estiveron, como dicíamos ao principio de retransmisión, presentes no último mundial. Bueno, o remate foi de Borjani, pero petolla en última instancia en Nouri, que foi o factor decisivo para que chegara o balón ao fondo da rede. Non sei que darlle o gol, se a Borjani que foi o que fixo o remate, o a Nouri prácticamente foi un gol en propia meta, por dicirlo de algún xeito. Gol para Borjani, gol para o dorsal número 9, outra vez do ataque Irán. O pase do propio Nouri, que a procura do seu compañeiro de Borjani. Pois Galicia que se adiantara, agora o empate de Irán. Outra vez volve a haber tabas no marcador, pero xa temos 2 goles no tabuleiro de marcas. Insiste pola banda esquerda Kalatbari. Facía o desmarque Rezaei, non se atreveu a meterlle o pase Kalatbari. Este Nouri para Ashari, aí podía chegar Xulio Álvarez, apareceu antes Gorbani. Vengar con Caevi, a subida de Caevi, non o pensa 2 veces. O Dani Alves do fútbol iraní. Ollo o pase de Caevi, vai haber falta na frontal moi perigosa. Falta na frontal moi perigosa. Este a repetición do gol, o despexe de Rubén e o remate, volea espectacular de Borjani. Como toca nese dorsal número 7. E o que desvía para que nada poida facer Roberto. E agora a falta que outra vez nace nunha subida de Caevi. Borjani é sen dúbida o xogador de máis talento desta selección iraniana, un xogador do que se falou nos últimos meses que podería abandonar o fútbol iraní. E que de feito ali dai xa dixo que íbamos a quedar sorprendidos na previa do partido, que aquí había moitos xogadores que podían estar actuando en Europa. Pois a falta, está preto Kalatbari, está preto da pelota tamén Saré. Tocará en curto Nouri, a ver se Kalatbari ou Saré, que dos dous é o encargado de probar o lanzamento, pero unha posición moi perigosa. Iglesias Villanueva dá conformidade, vai ser Kalatbari, o balón petou na barreira, outra vez insiste Kalatbari. Balón rexeitado, co calcaño para Saré, había fora de xogo do propio dianteiro iraniano Kalatbari. Dorsal número 11, en efecto, era clara posición incorrecta de Kalatbari despois do lanzamento de Saré. Non sei como se encaixou este gol do empate, Chicho, tanto na bancada como no banco galego. Na bancada bastante ben, porque a resposta da afección foi seguir dando llazo ao equipo con berros de Galicia a Galicia. Se un ve o banco, pois no banco si hai facianas de preocupación, non de Arsenio Iglesias, que está preocupado dende que comezou o partido, pero si de Fernando Vázquez. Ese Rubén, na banda dereita, este Jonathan Aspas. Aí temos o banco da selección galega en primeiro termo con Arsenio Iglesias. Quería sair xogando Irán, ollo a falta, entrada de destempo de Jonathan Aspas, e aí pode haber un cartón amarelo. Efectivamente, cartón amarelo, queríamos a Iglesias Villanueva por esa entrada totalmente a destempo a Kalatbari. Falábamos antes da importancia dos xogadores galegos agora mesmo no estranxeiro. Jonathan Aspas agora mesmo é o 10º xogador do Piacenza con máis minutos no equipo. Está a realizar unha gran temporada, non así o seu equipo, que está sexto pola cola na segunda división italiana. E vemos a repetición, Manolo, creo que non ofrece dúbida.
non ofrece ninguna dúbida. Eu creo que falta clara, cartón amarelo claro. Está claro que esta é unha mostra de quizáis un poquinho da pouca intensidade co que están xogando a selección galega, non? Porque aí Jonathan Aspas chegou tarde a esa acción e como consecuencia esa falta, non? Quizá está chegando tarde os xogadores a eses balóns divididos e eso fai que, bueno, que Irán este tendo pois as opcións que está tendo, non? Vai a botar a falta no centro do campo Borja. Esta é a repetición desa falta cometida sobre Rubén González Rocha, que tivo seus máis e seus menos co autor do gol iraniano, con Borjani. E a quen o árbitro lle pediu un pouco de calma, porque está moi enfadado Rubén. O pase para Nacho Novo, outra vez o desmarque de Nacho Novo, quería controlar, non puido evitar que a pelota marchase pola liña de fondo. Vai haber saque de porta. Algúnha protesta dende a bancada e aplaude Nacho Novo, sempre as intencións dos seus compañeiros. Están a buscar unha e outra vez. O pase para Calatbari, dio profundidade a carreira de Resaei. Vai sair o corte Rubén, o caneo de Resaei, pode marchar de Rubén, tirouse o chan, conseguiu estorbalo e acaba completando a acción defensiva Ricardo Cabanas, ainda que segue a insistir a Ashari. O remate dende a frontal, o remate de Nouri, que non marchou nada desviado. Sí, outra vez Irán con 7 xogadores no borde da área, prácticamente. Aí temos 3 e 3-6 e un que estaba ao rexeite, moitos xogadores en ataque. A pouco que Galicia roubara algún balón aí, podía facer contraataques mortales, como foi, por exemplo, o de Nacho Novo no gol, non? Pero avisa moito o oitavo lanzamento de Irán por 3 de Galicia. Avisa moito esta selección iraniana. Está a demostrar ser un gran equipo, un equipo con empaque, un equipo que veu a pelexar moi duro este partido. Ademais un equipo de características eminentemente ofensivas. No debut de Ali Daei como seleccionador ante Kuwait presentouse con 3 dianteiros en Kuwait. O toque de Rubén González. Vai xogar Iago Falque, non se puido marchar Iago Falque. Este Calatbari xoga para Sare para Nouri. Agora si hai recuperación en zona de perigo do equipo galego. Quería marchar Pablo Álvarez, un caneo, 2 caneos, pedía falta Pablo Álvarez, pedía má. Iglesias Villanueva, que non houbo nada, seguía o xogo a menos de 10 metros. A contra para Irán, ese pase en profundidade cara Resaei. Sorte para Galicia, que aí estaba Rubén González. Toca Nacho Novo, a parede con Pablo Álvarez. Outra vez a carreira de Nacho Novo. Pode entrar na área Nacho, pode metelo ao centro, envío de Nacho. As mans de Rahmati, pero o auténtico baluarte, o auténtico bastión ataque da selección galega, e demais quedou mancado. Ollo a Nacho Novo, que recibiu un golpe no cello. Quérese recuperar. Aí temos a repetición. Está a xogar Xulo Álvarez preto da área. Oye a Xulo Álvarez. Falta moi perigosa e tamén cartón amarelo. Cartón amarelo que vai a ver Sare. Impresionante o xogador de Julio Álvarez. Poise de un e de outro. Vamos a ver. E ollo que tamén quedou mancado Caevi. Ese o dorsal número 8, Sare, o home que viu o cartón amarelo. Esa xogada na que Xulo Álvarez demostrou a súa extraordinaria calidade. Outro cartón que non ofrece dúbida. E semella Caevi, recuperado tamén Nacho Novo. Pois esta é máis falta para Julio Álvarez que a anterior, Esta dende logo é unha posición perfecta para o xogador do Almería. Este xa sabe, como apuntaba antes Luis Timiraos, o que marcar coa selección galega. Colocando a barreira Rahmati. Nacho Novo segue a facer exercicios. Está un pouco tocado no seu nocello despois da última xogada. E preto da pelota Xulo Álvarez, e con pouco máis de carreira Borja. Pero a toda apunta que vai a ser Xulo Álvarez o que execute a falta. Ya está colocada a barreira. Moitísima calidade nesa perna de Xulo Álvarez. Quixo sorprender a Rahmati polo seu pau. Buscou a forza máis que pasar a barreira. O balón que petou na barreira, outra vez do centro área. O despexe finalmente de Vengar. E a falta na saída de Irán. A falta cometida sobre Calatbari. Volveu Caevi, volveu Nacho Novo, todos no campo.
Nacho Novo dando indicacións, colocando os seus compañeiros. Aquí de arriscar pouco, nada de nada, porque aí Nacho Novo foi absolutamente a por todas. Ademais está acostumado a ter que lidiar cos defensas escoceses. Sí, un fútbol escocés como o británico en xeral é un fútbol moi duro e Nacho Novo pues, está curtido en 1000 batallas aí. O xogador que marchou do Racing de Ferrol ao Huesca e despois trayectoria no Rei Rovers no Dundee e dende o 2004 nin máis nin menos que no Glasgow Rangers. Mais posesión por parte de Irán, puntiño máis por riba que Galicia, achegándonos ao remate do primeiro tempo. Move Borja Fernández, apertura para Roberto Lago. Roberto Lago solicitaba un desmarque, daba o apoio Pablo Álvarez. Pisa Borja, toca Borja para Cabanas, Cabanas de primeira con Rubén, Rubén para a banda con Jonathan Aspas, a ver se pode recibir Iago Falque pegadinho a banda, preferiu xogar por dentro Jonathan Aspas con Xulio Álvarez, este era Pablo Álvarez, pois sería pelota Pablo Álvarez, pode montar a contra Irán, aí se vai cara arriba Rezaei, Rezaei aguante esa tarascada de Jonathan Aspas, Jonathan Aspas non pode arriscar porque xa ten un cartón amarelo, toca Borjani con Calcaño, Prasare, Saré con Golan Mellad. Golan Mellad ergue a cabeza, prefiere non facelo centro, apoiase en Rezaei, Rezaei para Golan Mellad e este move outra vez con Kaevi e volta o xogo iraniano, o xogo de Tokio, fútbol combinativo. A banda esquerda recibe a Ashari, Ashari solicitaba un apoio, daba un corto Halakbari, Ashari cara a Kaevi e facendo correr a toda a defensa galega. Kaevi con Golan Mellad. Este Nouri, aguanta Nouri, pode recuperar Xulio Álvarez, recuperou Xulio Álvarez, pero claro, toda Galicia está atrás, ten que agardar Xulio Álvarez a que se incorpore en homes de ataque. Nacho Novo, Pablo Álvarez, chegou Pablo Álvarez, si o fixo antes vengar. Roberto Lago, inicia Borja Fernández para Ricardo Cabanas. Cabanas por dentro outra vez con Rubén. Rubén apoyouse en Xulio Álvarez, Xulio Álvarez tirou unha parede, vai chegar Jonathan Aspas para Iago Falque. Vemos a Iago, un caneo, xa está fichado por dous homes, a ver se gaña a liña de fondo, foi a centro de Iago Falque, o despexe de Gorbani. Sempre que encara Iago Falque, sempre saca algo de proveito. Sí, pero está encarando pouco, tanto Iago Falque como Pablo Álvarez están encarando pouco por banda, están tendo pouco balós, pero, que diste, cando están conseguindo chegar aí as pelotas, encaran, vanse, poñen os centros, hai oportunidades para a selección, pero desafortunadamente están chegando pouco por banda. Ademais dá a sensación de que Iago Falque participou moito máis cando estaba na banda esquerda que agora na banda dereita. Sí, bueno, eu penso que foi quizáis un recurso no momento dado, cambiar a Iago Falque e a Pablo Álvarez de banda, quizáis para entrar un poquinho máis por o centro, pero está visto que por o centro inde peor, non? Engadirase un minuto, chegaremos ata o 46, aí está retrasando Ricardo Cabanas cara a Roberto, botará cara arriba o coiro Roberto, pode ser unha das últimas opcións para a selección galega, para marchar aos vestiarios o descanso por diante no marcador. Pedía unha falta Iago Falque que outra vez está pola banda esquerda. Volve para estes últimos minutos. O lanzamento do capitán Kaevi. Hai falta cometida sobre Borjani. Este pesadelo Arash Borjani da defensa galega. Home que conseguiu o único gol da súa selección. Vai a botar a falta Kaevi. Retrasou cara a Vengar. Vengar con Gorbani. O pase por dentro, tocou Jonathan Aspas, Saré para Nouri, o caneo de Nouri, o cano, e chegase ao remate dos primeiros 45 minutos. De momento, máxima igualdade, de momento empate a 1 marcador entre a selección galega e a selección iraní.
Voltamos dentro do Estadio Municipal de Riazor. Tempo de lecer, aí teñen o resultado. Selección galega, Galicia 1, marcou Nacho Novo no minuto 24. Irán 1, empatou Borjani no minuto 32 desa primeira metade. Unha primeira metade que non decepcionou, na que os iranís saíron a por todas, na que o conxunto iraniano, Manolo Canaval, nos deixou unha gran imaxe e estatísticamente foi incluso mellor equipo que a selección galega. Sí, está claro. Quizás sorprendente para todos, non? Aí temos os datos. Sí. 8 tiros de Irán por 4 de Galicia, máis corners, máis posesión. Máis posesión de balón, máis tiros, máis chegadas a portería. Quizás unha sorpresa, non? Este Irán que chegou arriba con moitísima xente, con moi bo toque de balón, con moita paciencia, entrando por bandas. Quizás un equipo que, bueno, que está claro que é mundialista por algo, que é un dos referentes no fútbol asiático e que está sendo un rival digno para a selección galega, non? Gustavo. Agora tempo de descanso e con protagonistas Chicho Moldes. Pois mira, por exemplo, con Alex Bergantiños, boa noite. Hola, boa noite. Pois de novo por Riazor. Sí, a verdade é que se tiña de volver por aquí e moi contento de poder estar nestas datas aquí e máis xogando en Riazor e coa selección galega. Mas esta temporada está chindo moi ben en Xerez. Sí, para ser un primeiro ano meu na segunda, estou tendo minutos, están confiando en min e encima imos arriba prexando que os equipos fortes e moi contento de como van as cousas ali. Que che pareceu a primeira metade? Ben, eu creo que estamos contando cara ante unha selección como Irán que é mundialista e máis con un gol tan bonito como de Nacho Novo e a ver se na segunda parte podemos quedar no partido. Vale, grazas. Pois aí estaban as verbas de Alex Bergantiños, o xogador do Xerez, cando xa están sobre o céspede, sobre o terreo de xogo, os 11 homes que van a principiar no equipo iraniano. Veremos cales son os trocos. Hai cambio de porteiro. Sí, ese polo menos podemos confirmarlo porque estamos xa con Roberto. Que tal, Roberto? Hola, que tal? Buenas noches. Primeira metade dura porque Irán atacou tamén bastante. Sí, xa sabemos que era unha selección que ataca, que ten bo fútbol e que bueno, a nivel nacional e internacional pois aquí todavía non hai moitos iranís. Eu teño dous compañeros en Osasuna, pero estamos vendo que teñemos un fútbol que veñen aquí a gañar o partido e, bueno, están no poñendo complicado, pero, bueno, esperemos que podamos gañar o partido, que tamén é importante para todos, non? Dúbidas que temos, sodes xogadores que vos reunides para unha cita como esta, que vos di Arsenio, que vos di Fernando Vázquez antes do partido? Home, o principal é que estemos todos unidos porque isto máis que un partido, que é verdade que é un partido, pero é unha festa do fútbol galego, e que o importante é que estemos todos xuntos, que disfrutemos do fútbol, que disfrutemos do espectáculo, e que ao final que toda esta xente que veña, que cada ano que ojalá que sean moito máis, que podan disfrutar un bo espectáculo e bueno, nós pois intentámoslo facer o mellor posible, pero nestas épocas de Nadal pois a veces é un pouco complicado, non? Vale, moitas gracias. Venga, gracias a vos. Bueno, además, Chicho, estás aí a carón do banco da selección galega. Moitísimos trocos que vai haber nesta segunda metade, prácticamente todo o grosso do banco. Pois sí, mira, estou vendo que se mete Sito, Trasorras, Nano, Capi, Diego López como capitán. Dos que continúan da primeira metade, Nacho Novo, Jonathan Aspas. Coido que outro podía ser Ricardo Cabanas. Sí, Cabana tamén está. Pois habería tres xogadores que continúan respecto do que remataron a primeira metade. Sí, Nogrol, Dani Avalo entran tamén. Pois non quedaría prácticamente ninguén por incorporarse. Aí temos o porteiro do Villarreal, a Diego López, que vai a ser o capitán da selección galega nesta segunda metade. E mentras Fernando Vázquez está falando con Alex Bergantiños, falamos co outro adestrador, Arsenio. Boa noite. Boa noite, boa noite. Canto troco, Sí, bueno, sempre pasa o mismo, verdad? Sempre veñen casi dous equipos, entonces, pues claro, todos teñen que xogar, non? Que lle pareceu a primeira metade? Bueno, quizá non tuvo o nivel de outras veces, non? Eu encontro a faltar, quizá, chegar en mellores condicións. Hubo algún enfermo por aí, o campo está moi seco, está difícil de xogar, pouco de vento, entón eu creo que non foi o nivel de outras veces, non? Vai, ainda falta un tempo que esperemos que sea millor. É dicir, que os entrenadores lle botaste desbronca no descanso? No, que va, hombre, hai que agradecerlles que estén aquí, que estes pouquiños días que veñen a pasar con súa familia, pois aquí están para representar a Galicia, non? Vale, moitas gracias, Arsenio. Pois aí escoitamos as verbas de Arsenio Iglesias. Principiou a segunda metade, puxo o balón en movimento a selección galega e imos a recompoñer. Gustavo, pois mira, para recompoñer, quen estaba dando as últimas ordes, que era Fernando Vázquez, recompón o seu equipo, Fernando. Bueno, pues Capi
Noguerol centrais, sigue Jonathan Aspas pola dereita, Trocito pola esquerda, línea de 4. Por diante sigue Cabanas con Alex Bergantiños, tras horas por diante, na banda dereita Abalo, na esquerda Nano e arriba sigue Nacho Novo. Dentro de 15 minutos saldrá Jonathan Vila por Cabanas e Losada por Nacho Novo. Todo pensado por eso. Moitas grazas. Está todo calculado, é todo calculado. Mellor xornalista imposible. Aí atopando a Fernando Vázquez, que nos deu cal é o equipo titular para esta segunda metade no equipo iraniano. Iso así, prácticamente non hai modificacións, tan só o troco do porteiro, e coido que houve un troco de central, a entrada de Hosseini no lugar de Bengar. Pois aí temos o mesmo equipo prácticamente do conxunto iraniano e moitos trocos na selección galega. Luis Tibiraos, e o que pode traer isto, a ver como entran no partido, se conseguen entrar a tope. Sí, o previsible, abundando no que comentaba Manolo e posteriormente Arsenio no banquiño, destacar facendo un pouco de defensor do diaño, que a selección galega está bastante menos conxuntada que a selección iraniana, que levan 20 días todos xuntos, veñen de disputar un torneo en Oman, onde por certo sufriron a primeira derrota da era Ali Daei. Agora mesmo é un equipo moito máis conxuntado coa selección galega, que se reuniu prácticamente só para este partido. Pois así principio desta segunda metade, con ata 8 trocos no combinado de Arsenio e Fernando Vázquez, e veremos o que dá de sí esta segunda metade. Vai a sacar Diego López, ollo porteiro do Villarreal, un dos mellores porteiros que hai na Liga Española, chamando as portas incluso da selección española. Non sería nada estrano que poidese estrearse nas vindeiras datas. Atención ao pase, a carreira de Dani Abalo. Vai a chegar Dani Abalo, diante dele está Ashari. O caneo de Abalo, ollo que marcha Abalo, pode entrar na área Abalo. Remate cruzado directamente ás mans de Talebou. Este Dani Abalo, un rapaz, un xogador que pouco a pouco se vai consolidando no equipo titular do Real Club Celta. Sí, é que lleveu moi ben os últimos partidos de Liga, que incluso conseguiu un gol co Celta, e que lle fai falta, non? Que vai collendo confianza, un xogador unhas características sensacionais. Sí, sensacionais de xogador de banda, de encarar, de centrar, un xogador que centra moi ben, e que, bueno, que pouco a pouco dá gusto, non? Que vayan salindo xogadores galegos e que sobre todo vayan subindo nos equipos de aquí, non? Aí temos a Kalatbari retrasou con Ashari. Ashari a piques de perder, curtou Nacho Novo, a saída de Roberto Trasorras, outro home que ten o fútbol na súa cabeza, outro home de moitísima creatividade. Ollo desdobramento de Jonathan Aspas, recibiu o pase, aínda que non puido darlle continuidade á acción de Dani Abalo. Mandou a saque de banda, vexan onde estaba a traballar o autor do gol, o dianteiro, en teoría estrela Borjani, cando aquí vemos esa última acción de Dani Abalo, como marchou pola dereita, Mago pola esquerda, como deixou tirado a Ashari. Só lle faltou o centro do que se queixaba ao interior dereito do Real Club Celta. O xogador Vila García vai a sacar Talebou. Troco de porteiro e pouco máis no combinado iraniano. Un porteiro que, por certo, estivo presente no último mundial e que é especialista en deter penaltis. A carreira de Nacho Novo, centro de Nacho Novo, balón moi pasado, imposible para que chegase Nano. Hai dous representantes da segunda división B nesta selección galega, onde eles militan no Racing de Ferrol, xogando esta segunda metade Fernando Macedo Nano, outro xogando, actuando como central, non é outro que Miguel Malvar Capi. E como xa nos anunciaron, sairá Losada dentro de poucos minutos. O xogador de Clube Deportivo Lugo. Ele e Jonathan Vila. Por certo, o que son as cousas, no primeiro partido da selección galega fronte a Uruguai marcaron dous goles, Deus que está no Racing de Ferrol e Nano, tamén no Racing de Ferrol. Nano que voltou, como non, a esta selección galega. Está Nacho Novo, sabe que le quedan 15 minutos aínda para marcar un segundo gol. Este que encara Dani Abalo, caída de Dani Abalo, non hai penalti. E que non, Iglesias Villanueva, bótase as mans a cabeza Dani Abalo, haberá que ver unha repetición. Pero está a encarar, saiu moi metido no partido Dani Abalo. Ataca a selección galega pola banda esquerda con Nano, o centro de Nano moi pasadiño, aí está Dani Abalo.
Controlou co peito a Ashari pro seu porteiro para Talebou, e aquí vemos a xogada. Por que vos decidides, Manolo, Timi, agora? No, eu non peitaría penalti se fora o árbitro. Penso que, bueno, encarou bueno, se estaba pensando máis en tirarse que en outra cousa. Sí, eu creo que busca máis a perna do defensor iraniano, sí, que derrubalo o defensor iraniano. De todas formas, ben Dani Abalo, doulle outra profundidade do equipo nesta banda dereita. Estamos vendo outra Galicia nesta segunda metade. Apertura de Trasorras para Sito Castro, Nano. Nano con Roberto Trasorras, sacaron del está Dani Abalo, un caneo de Roberto Trasorras, xogan a banda onde está Nacho Novo, a visión de Roberto Trasorras. Nacho Novo pisa, retrasa para Dani Abalo, estáse gustando nestes primeiros minutos da segunda metade, tocou Trasorras e vai chegar directamente ás mans de Talebou. Saiu enchufado, saiu enganchado o partido combinado galego. E como nos últimos 15-20 minutos, o dominador do encontro foi o equipo de Irán. Irán que volve a tocar, que volve a dominar. Agora tirouse a piscina Borjani. Ricardo Cabanas con Sito Castro. Sito Castro retrasando para Capi. Capi con Fran Noguerol, outro dos veteranos desta selección galega. Este Jonathan Aspas, Noguerol, Ourensán apoiándose no Villés Capi. Este que recibe Alex Bergantiños, outro xogador daqui da Coruña. Tivo oportunidade no primeiro equipo do Deportivo, pero Bonfé que vai ter opcións, sabe se a vindir a tempada para estar nese primeiro plantel do equipo deportivista. O balón en profundidade que metía Nouri, e o que non vai a chegar nin fixeron o desmarque Resaí e Borjani. Saca Noguerol, recibe Alex Bergantiños, a carón del Ricardo Cabanas. Aquí unha falta cometida por Cabanas sobre Resaí. A carreira de Nano, vai a controlar Nano pegadinho a banda, outro home puro de banda como é Nano, o centro de Nano directamente ás mans de Talebou. Non se vos sorprende que un xogador da categoría da calidade de Nano, cando imos ver ese balón para Borjani, foi sorte a perna mala, tivo que perfilarse cara a perna dereita, e iso foi o que salvou a selección galega. E ya non sei se vos sorprende un xogador desa calidade poida estar na segunda división B, na terceira categoría. Bueno, sorprendente si non? Porque Nano é un xogador que ten moitísima calidade, que viña de xogar pois en primeira e segunda durante moito tempo, pero está claro que, bueno, cada vez a competitividade nos equipos é máis grande, cada vez mesmo a segunda división, cada ano tras ano está mellorando en calidade, sobre todo en xogadores, moitos veñen de afora tamén, está claro que bueno, hai moita competencia, non? Probando sorte este ano no Racing de Ferrol, absolutamente indiscutible para Manolo. Fernando Macedo Nano. Tocou Dani Abalo, pediu o balón en profundidade, xa se estaba a ofrecer a Nacho Novo. Aí o pase de Roberto Trasorras, o peito de Nano. Nano vai ter en breve o apoio de Sito Castro, precide facer antes o centro, non había ningún compañeiro en posición de remate, e acaba controlando coas mans Talebou. Dubidou se podía apañar ese balón que tocara con Pé Borjani. Claramente non era unha cesión. Jonathan Aspas tirase o chan e Alex Bergantiños. Non poido marchar Jonathan Aspas de Nouri. Nouri que bota o balón fora porque ten un compañeiro tirado no chan. E vai haber troco na selección de Irán, vai marchar do campo o número 21 e vai entrar o número 15. Marchará o lateral esquerdo Ashari e vai a entrar o outro Nouri. Bueno, pois complícasenos un pouco máis a identificación dos xogadores iranianos, porque agora mesmo vai haber dous Nouri no partido. Pois troco de un defensa por un centrocampista. Veremos como recompón o equipo ali da EI. En principio vai a xogar ese dorsal número 15 exactamente na mesma posición na que se veu desenvolvendo a Ashari. Sí, un xogador manicho que, por certo, no último encontro disputado por Irán nese torneo 4 nacións do que estábamos a falar,
marcou a China. Olha o balón a carreira de Nacho Novo, remate de Nacho Novo, que incisivo estivo, nunca deu o balón por perdido e a piques estivo de marcar. Me parece imposible que chegara a ese balón porque a defensa sacaba ya moitísima ventaxa, pero foi capaz de meter a punteira e de sacar un tiro con certo perigo, ¿no? Aí estaba Paredes, toda a vantaxe era para Borjani, pero Nacho Novo foi ata o final, conseguiu meter a biqueira da bote, a piques estivo de sorprender a Taleblow. Pois máis non se lle pode pedir a Nacho Novo. Marcou un gol, está a xerar moitas oportunidades, moitos desmarques, moita loita. E seguro que en 4 ou 5 minutos vai a levar unha das ovacións da noite. E un que xa se duchou, Xulio Álvarez. Boa noite. Buenas noches. Que tal? Que sensacións? Nada, muy buenas, como todos los años aquí, divirtiéndonos un poco con el fútbol gallego, pasándolo en grande con compañeros, con la familia que nos vienen a ver y disfrutando pues ya con el fútbol gallego por todo lo alto. Esta e a Irán que esperabades? Sí, a mí personalmente me han gustado y me han sorprendido. Son rápidos, dinámicos y tienen un equipo que a pesar de hacer frío eso han venido a competir, o sea que muy agradecidos. Oye, Nacho volveu de Escocia, non para de correr. Está muy bien, aparte tenía muchas ganas de jugar porque bueno, ha venido exclusivamente para poder jugar y ya que va a pasar aquí un par de días y bueno, ha hecho un gol muy bonito en la primera parte. Vale, gracias. Por certo, bueno, Chicho, era preguntarche para que lle fixeras extensivo a Julio Álvarez si xa tomou unha decisión respecto a xogar na selección de Venezuela, unha oferta que tivo por parte da Federación Venezolana de xogar coa súa selección. Agora yo preguntamos. Está a xogar a selección iraniana, vai haber saque de banda a prol da galega. Primeiros 12 minutos, segunda metade, empate a un, selección galega, selección de Irán. Os dous goles nesa primeira parte. Perde a pelota en situación de perigo a selección galega, quería facer a parede Borjani, petou en Alex Bergantiños, a saída con todo de Sito Castro. Vai a controlar Trasorras, o entendemento entre Trasorras e Nacho Novo. O control de Nacho Novo. Prefiere meter ese centro, a chegada de Ricardo Cabanas, a caída de Cabanas, aí tampouco había penalti. E estamos de novo con Xulio Álvarez. Tiñamos unha dúbida, Nacho Novo xoga coa selección galega, falouse no seu día de que podería xogar con Escocia, que el niño importaría. Ti tiveches ofertas tamén da Federación Venezolana, coa selección venezolana para xogar. Sí, es una posibilidad que el año pasado pues se produjo porque el seleccionador venezolano me llamó particularmente y fue a verme a Soria para convencerme si podía jugar con la selección venezolana. Y bueno, era una decisión difícil y complicada en su día que no me parecía el momento en este sentido de jugar. Oye, balón para Nacho Novo, gol. Bueno, es una posibilidad que está ahí y agradezco a todo el mundo pues esa posibilidad. Gol de Nacho Novo. Quedabanlle 2 minutos para cumplir eses 15 nos que ia ser substituído. E aí apareceu na súa especialidade outro desmarque por detrás dos centrais. Caneou o porteiro e marcou arriba. Volve a poñer a Galicia adiante. Outra vez Nacho Novo. Outra vez Nacho Novo e outra vez outro golazo. Sobre todo con un pase sensacional de Trasorras ao oco. Moi bo desmarque de Nacho Novo, como durante todo o partido, con infinidade de desmarques. E ao final regateando moi ben e definindo como un maestro, como só el sabe, ¿no? Pois aí está Nacho Novo, como sentou a Taleblow e como axustou arriba. Este home ten ofertas do Hull City. Este miraos o que é increíble que non teña ofertas a esgalla da Liga Española. É que se sigue así non se vai querer marchar daqui porque visto o entendemento ademais co pouco que xogou ou casi nada cos seus compañeiros, xa leva 2 goles, levaba esta temporada 4 en toda a temporada en Escocia en 13 partidos e hoxe en tan só 50 minutos leva 2. Impresionante Nacho Novo, dun momento a outro vai a ser sustituído e vai a levar, eu coido que a ovación da noite. Nacho Novo 2, Irán 1. Marcou no minuto 24, acaba de facer o segundo no minuto 13 da segunda parte. Algún en Ferrol debe estar tirándose dos pelos por deixalo marchar sen darlle tan só unha oportunidade. E vai para arriba a selección galega e temos a Alex Bergantiños. Xa se está a ofrecer Nacho Novo, prefire xogar Alex Bergantiños con Dani Abalo. Dani Abalo de primeiras para a chegada de Jonathan Aspas. Despexou Nouri. Anticipación de Capi. E Capi para Fran Noguerol.
Glosada Jonathan Vila, minuto 15, segunda metade, tal e como apuntou Fernando Vázquez. Roberto Trasorras para Fran Noguerola. Atención porque en canto o balón se pare, en canto o balón vai afora, haberá eses dous trocos e marcharán, vai ovación Ricardo Cabanas e sobre todo Nacho Novo. Recibe Jonathan Aspas, a ver se le quedan ainda folgos a Nacho Novo para marcar un terceiro gol. Jogaba Jonathan Aspas, quería apoyarse en Roberto Trasorras, demasiado longo a parede a devolución de Trasorras. Trasorras que sempre está a buscar ese pase definitivo. E vai secar arriba Riazor. Aí escoitamos extraordinario ambiente que hai nas bancadas esta noite fría, bueno, cálida para nós e para todo o público, por todo o que está a disfrutar con este equipo. Oye, Roberto Trasorras, outro autopase, vai a marchar, con que forza, caída de Trasorras, a loita dio árbitro que limpa na pelexa polo coiro e saca o balón directamente fora. Corbani, aí está Barros Botana pedíndolle atención a Iglesias Villanueva. Un troco Ricardo Cabanas e outro dorsal número 9 Nacho Novo. Entra Jonathan Vila para xogar no centro do campo e vai a entrar o dianteiro do Lugo, Roberto Losada, pero Riazor ponse en pé para despedir a este goleador da noite. Con apertas para todo o mundo. Nacho, un día que ves por Galicia, que estás armando. Bueno, intento hacer lo mejor posible y bueno, pero un gran equipo aquí, la verdad que lo están haciendo muy bien, buenos jugadores y nada, hoy me ha tocado a mí como le puede tocar a otro. Así, contenos como foi esa aventura, porque de hoxe foi viaxe relámpago pola mañá. Derby, non marca goles con Glasgow, reserva todos para xogar en Galicia. Sí, hombre, eso es lo que pasa, o sea que ahora, ya te digo, lo más importante es que he debutado por fin con la selección y muy contento. ¿Tantas ganas tiñas? Sí, muchas. Hai un momento Fernando Vázquez e varios compañeros de vestiario dicían que o que fixeches hoxe era enorme. Non só polos goles, senón pola viaxe. Sí, hombre, por el viaje, pues porque siempre tengo tenido ganas de volver aquí a jugar y bueno, eso es lo que me ha salido todo bastante bien y muy contento. Debut coa selección galega, selección escocesa, estás apartado ese tema? No, eso no va a pasar, o sea que ahora lo que te digo, lo más importante para mí es hacer lo mejor posible y mi equipo y bueno, intentar algún día venir a España. E o futuro segue en Escocia porque se veña que hai ofertas da Premier, do Hull City, hai ofertas da Liga Española? Bueno, que yo sepa no, de momento yo no he escuchado nada de eso, pero estoy con ganas ya. ¿Tes ganas de volver? Sí. Vale, muchas gracias. Gracias. Emocionado tamén. Pois vai a declaración de intencións e tamén a bancada de Riazor berrando ese Novo, Nacho Novo. Bueno, a ver se Lendoiro igual pode tomar nota. Non sabemos se pode pagar o primeiro traspaso e logo a súa ficha. Pois gran protagonista no partido de hoxe, era gran estrela Nacho Novo. Foi sustituído, estivo nos micrófonos, no micrófono de Xosé Manuel Moldes, no micrófono da Galega. E agora hai trocos na selección iraniana. Entrou con anterioridade Rafael. Agora o que entra é Baú no centro do campo. E cando aproveita Ali Daei para mover o seu banco. E antes vai a botar Galicia unha falta. Roberto Trasorras. Coido que había man e vai haber penalti. Penalti por mans de Calatbari. Indicou o árbitro asistente a Iglesias Villanueva, non entende nada Corbani, pero verémoslo na repetición como extendiu claramente o brazo. Sí, e o balón foi aí. Non entende nada porque isto foi unha regla que se cambiou este ano, non? Que cando se saca unha falta e hai unha barreira, se o balón dá na man ou no brazo, directamente penalti, non? Antes este tipo de penaltis non se pitaban.
Bueno, como estendeu o brazo, iso non é natural, Sí, pero antes de tipo de penaltis non se pitaban porque se podría decir que era involuntario, non? Pero ahora nunha barreira nunca podes levantar o brazo se non vai ser penalti. 20 minutos, segunda metade, vai a executar o penalti o home que acaba de entrar, o dianteiro de Clube Deportivo Lugo, Roberto Losada. Debaixo dos paus, Tali Blue, Roberto Losada, gol! Gol de Roberto Losada, marca o terceiro para a selección galega. Marcou Losada, daño relevo a Nacho Novo. Aquí tamén saben marcar os da segunda B. Curiosamente viña de errar un penalti o pasado sábado fronte ao Sporting de Xixón B, un Losada que este ano levaba 5 goles co Lugo e que era o especialista do equipo no lanzamento de penaltis, e resárcese deste xeito do penalti errado a pasada semana. Non o duvidou, foise directo a pola bola e como executou ese penalti. Ante todo un especialista, insisto. Sí, pero ese sí que non se poden parar. Penalti ben tirado, esquinadiño, pegado ao pau, forte, difícil para o porteiro. Pois son os momentos estelares do partido para a selección galega. No minuto 13 da segunda metade marcou o 2-1 Nacho Novo. Despois chegou a sustitución de Nacho Novo por Roberto Losada, que acaba de facer o terceiro tanto. O protagonismo pros dianteiros e segue o ataque o equipo galego. Dicíamos que se os trocos ou cos trocos se podía vir abaixo o combinado de Arsenio e Vázquez, ni moitísimo menos. A verdade é que nesta segunda metade saíron con moito máis metidos no partido. Sí, está claro, cambiou totalmente. E aí temos, perdón Manolo, estas bengalas, que eso sí que nunca o desearíamos ver nun partido de fútbol. No, sobre todo porque é perigoso, ¿no? Pero está claro que a selección galega cambiou totalmente nesta segunda parte, moito máis metido no partido, moita máis presión e sobre todo moita máis chegada arriba, e iso fai que ao final pois eso tradúcese en bo xogo e sobre todo en goles, ¿no? Cuarto fora de xogo no que caeu a selección iraniana e segue a combinar o equipo galego. Jonathan Aspas, por certo, que vai a ser o único que complete os 90 minutos. Este ven en forma de xogar no Piacenza. Pois hai protagonismo aquí dos de Moaña. Primeiro Budiño e agora Jonathan Aspas. Quería facer esa internada, ese caneo por dentro Dani Avalo. Como entrou no partido Dani Avalo, Roberto Trasorras, xogadores que lle están a dar outro aire ao ataque do combinado galego. Vai o ataque Resaí pechado por Sito Castro, outro home que tiña moitas gañas de xogar aquí en Riazor. E tamén con experiencia internacional. Non hai que esquecer que esta temporada chegou ao Salamanca procedente do Uzbekistán. De feito, un xogador que non puido actuar en partidos da selección galega porque na Liga Inglesa estaban en competición. O que lle está a pasar a Pablo Coñago, outro do que nos esquecimos. O lanzamento de córner, o despexe, a pelota na frontal da área, volea directamente ás mans de Diego López. Esa volea que chapou con moita seguridade o partido do Villarreal. Vai a resposta do equipo galego, pase de Roberto Trasorras, colleu a contrapé a Nano. Agora a loita de Resaí con Capi. Agresivo estivo Capi para ceder ese balón atrás a Diego López. O porteiro de Paradela. A canteira de porteiros que hai en Lugo. Con Diego López, con Roberto, onde chantado outro de Paradela. E aí está Marcos Balín petando a canteira do Deportivo. E con un que cambiou o fútbol polo baloncesto, comezou como porteiro en Chantada e acabou xogando o baloncesto como é Fran Vázquez. Mellor neste caso pro baloncesto. Sí, mellor para o baloncesto. Non queren imaginar un porteiro de 2'13, 2'14, Fran Vázquez. Sí. O balón no centro do campo, a selección iraniana. Este home que cometeu o penalti, Kalatbari, o pase en profundidade cara Resaí, vai haber córner. E seguramente esta arrancada de xenio da selección galega tamén provoque a resposta no equipo iraniano, o que non lle vai a gustar nada perder este encontro amigable. Aquí para este tipo de seleccións mundialistas con experiencia, con moitísima experiencia internacional, non hai partidos amigables, sempre queren deixar a mellor das sensacións.
Mandou a saque de banda Capi. O lanzamento de banda con Rafael. O caneo. Outra vez recupera Nano. Apoia Sito. Sito a saída con Nano. Tanto se liaron que acabou o balón en córner. Aí temos a Nano que quixo axudar o seu compañeiro a Sito. E acabou o balón no curruncho. Últimos 20 minutos de partido. Últimos 20 minutos desta festa do fútbol galego. E vai a festa nas bancadas e tamén no marcador. 2 goles de Nacho Novo, un gol de Roberto Losada de penalti para facer un total de 3-1. 3-1 momentáneo porque seguro que ainda quedan máis goles de aquí ao final do encontro. Este Nouri. O pase de Hosseini. Oye ese balón que non chegou por que pouco a Rafael. O despexe de Dani Abalo. A saída en carreira de Roberto Losada. E retrasa pro seu porteiro Caevi. Sacará Tali Blue directamente aos pés de Dani Abalo. A xogada persoal que quería facer Dani Abalo. Caevi co seu central con Gorbani. Gorbani para Hosseini. Xogando Irán no centro do campo. A presión de Roberto Losada. Tamén ven a axudar Jonathan Vila. Home que entrou tamén de refresco nese minuto 15-16 da segunda metade. Jonathan Vila. Ganda Roberto Losada. Outro canteirán do Celta que quere facerse un oco na segunda división de momento. Volvemos que tamén sexa na primeira división o ascenso do Real Club Celta. Un dos que marchou, Gustavo, que tardou tanto en ducharse, que estaba asinando tantos autógrafos, Adrián López, que se perdeu o golazo de Nacho Novo, o segundo e o de Losada. Sí, a verdad que hemos perdido, ¿no? Foi unha pena. Bueno, que tal? Muy bien, a verdad que un partido moi bonito, ¿no? Que a xente respondeu, bueno, a verdad que así que dá gusto xogar. Esta é unha selección firme, sobria, segura, e semella que vai seguir invicta. Sí, está claro que, bueno, por lo que se ve, ¿no? Vai seguir en vista, e bueno, eso que queremos os xogadores, ¿no? Que a xente disfrute, se a xente disfruta, pues tamén disfrutamos nós. Pero ten que ser difícil para un xogador, non? Digo, porque cada un vende un sitio distinto. Sí, está claro que, bueno, que o equipo, pues eso se notas un pouco, ¿no? Pero, bueno, a verdad que con ganas, pues todo eso se quita, ¿no? Arsenio e Fernando ver menos que Lotina. Como menos que Lotina? Digo, no vestiario. Dan menos ordes, é un día máis tranquilo, non? Este día é máis tranquilo, non? Que, bueno, aquí o que se ven é ya que a xente disfruta e facer o mellor posible e pasalo ben. Porque agora pro Deportivo Xaneiro vai ser un mes duro. Sí, vai ser un mes duro, non? Pero, bueno, nos estamos facendo ben, estamos adestrando moi ben e, bueno, se seguimos así, pois non vamos ter problemas. Vale, moitas grazas. Vale, a vos. Aí temos as verbas de Adrián López Piscu, xogador que este ano gañou en polivalencia, porque o ano pasado chegou como central e este ano ademais aporta a súa calidade na posición de lateral dereito. Importante que un xogador poida actuar en varias posicións en defensa. Importantísimo, ademais gañouse este ano a confianza de Lotina, porque é un xogador moi seguro defensivamente, que xoga moi fácil, fai o fútbol moi fácil, non se complica, e eso pues os entrenadores acaballe gustando. E encima, como diste, un xogador polivalente que pode xogar en banda dereita, incluso en banda izquierda, e bueno, estáse afianzando aí no posto de central, sobre todo, e iso é importante para o Dépor e sobre todo para él, ¿no? Un xogador de 21 anos cumplirá 22 o vindeiro mes de febreiro. Pouco a pouco van pasando os minutos. Imos chegar ao minuto 30 da segunda metade, 75 de partido. Galicia 3, Irán 1. E Irán que quere reaccionar con ese balón de Karatbari cara Caevi. Non controlou Caevi. Canto daron fixo na primeira metade por esa banda dereita. Agora na segunda metade desaparecido Caevi. A loita de Roberto Losada, levou o balón Jonathan Vila para Jonathan Aspas contra Sorras, aguanta perfectamente Trasorras, dalle pausa que precisa o xogo, vai a retrasar Trasorras, o balón que controla Capi. Sempre que o vemos na selección galega, Timi, Roberto Trasorras é un primor. A verdade é que é increíble que este xogador non tivera oportunidade na primeira división. E cando vemos no Celta na súa demarcación o seu nivel habitual,
e cando víamos nas Palmas é un xogador que marca as diferencias. Atención a Jonathan Aspas con Roberto Trasorras, pode chegar ao cuarto. Trasorras rematou alto, só lle faltou a definición a outra xogada fermosa do equipo galego. Aí temos a Trasorras que venciaron esa xogada. O pase de Jonathan Aspas. A Trasorras faltoulle a contundencia de Nacho Novo. Sí, sobre todo pegarlle, quizás botarse un poquinho máis encima do balón, saeulle moi arriba, pero moi boa xogada de Jonathan Aspas que bueno, pouco a pouco foi afianzando nesa banda dereita e sobre todo agora está subindo con moita máis altura, ¿no? O balón arriba de Taliblu a controlar Sito Castro. Un novo ataque da selección galega que prácticamente multiplica por 2 os de Irán. Era un resultado moi parello o remate da primeira metade. Datos estatísticos que tamén nos serven para ver como a segunda metade o dominio está a ser abafante do combinado galego. Saída de Fran Noguerol, agora defectuosa, pode ser unha boa oportunidade a recuperación de Rezaei. Rezaei na banda, non chega o compañeiro, está un pouco desesperada o conxunto que dirixe a Lidaei. Pois así, mellor para Galicia, a procura dun cuarto gol que puido estar nas botas de Roberto Trasorras. Vai sacar a falta Sito Castro. En curto Alex Bergantiños, Roberto Trasorras, que elegancia Roberto Trasorras. Na banda para Nano Macedo, vai encarar Nano, xa ten o apoio de Trasorras. Aguanta Nano, pisa, agora sí recibe Trasorras. Diante dele está Caevi, a ver o que inventa Trasorras. Quería lle tirar un cano a Caevi, porque pouco non saiu dese caneo Roberto Trasorras. Outra xogada de fantasía a que quería facer o xogador lugués do Celta. Deixa Calatbari. O contragolpe iraniano, Rezaei. Un caneo, 2 de Rezaei. E o árbitro que non hai nada, que hai saque de bandas. Protestas de Calatbari, que xa ten un cartón amarelo. Cando dun momento a outro vai haber un troco na selección iraniana. Un par deles. Si vai a entrar o número 16, Shafi. Vai marchar o número 2. Deixará o seu sitio Golam Nezad, que tampouco fixo demasiado nesta segunda parte. E seguramente sexa a última restra, a última remesa de trocos que faga Lidaei. Tamén entrará Seyed Salehi, o número 17, e o número 14, que este non estaba na lista. Pois sorprendéndonos a Lidaei con un par de trocos máis, os que lle dá os últimos 10 minutos. Sempre unha selección iraniana que terá compromisos importantes ao longo deste mes de xaneiro, que veo aquí a Galicia pues, coa idea de preparalos. Olla xogado, balón en profundidade, o centro de Nano Macedo, e chegou as más de Taliblu. La boa chegada de Nano, agora calculou Malcapi. Rezaei con Rafael, pode marcar Rafael, a caída, e dio árbitro que non houbo nada. Dio árbitro que non houbo nada, que houbo piscina de Jalal Rafael. Enfado enorme do técnico de Irán. Sí, enfado enorme porque tiña a posición totalmente gañada. Non sei, por lo menos intentar o tiro, non? Aí estaba a loita con Jonathan Vila. Hai unha pequena carga. Dá toda a impresión de que hai penalti. Un home que, por certo, sufriu un troco radical na súa carreira porque ata hai pouco era central. A Lidaei colocou unha posición de dianteiro centro, fixo debutar fronte a Palestina, marcou un golazo e pouco despois, nese mesmo torneo da Copa de Asia Oeste, pois marcou outro golazo ante Qatar. Os trocos no equipo iraniano. Marcha dos xogadores que tiñamos apuntado como estrela, Golam Reza Rezaei, e que ao final pois pouco amosou neste partido diante de Galicia. Houve outros compañeros que o fixeron moito mellor. E o número 14 foi a enterarme quen é Peinan Montaseri. Pois eses últimos trocos no equipo iraniano.
na selección galega. Xa non haberá máis modificacións. Houbo 8 trocos no tempo de descanso e 2 no minuto 15 da segunda metade. Montaseri, un xogador que acaba de debutar precisamente no último amigable que disputou Irán ante China. O centro área, Rafcaey, curta, Alex Bergantiños. Xoga para Roberto Trasorras. Pedíalle disculpas Roberto Losada porque empezou a facer o desmarque e despois quedou parado seguramente porque xa se veía que ia caer en fora de xogo. A presión de Roberto Losada, molestando a saída de Gorbani e de Hosseini. Agora os centrais do equipo iraní. Este que controla é Hosseini. Xogando Irán pola banda dereita. Safi. A ver, falta cometida por Sito Castro. Sacará agora capitán Hosseini. Envío arriba para Seyed Salehi. Tocou coa cabeza Salehi. Vai a sair Capi. O despexe de Sito non se quiso complicar. No centro do campo pelexaba Roberto Losada. Tamén fai o propio na frontal da área Capi. O ataque de Montaseri, o centro atrás de Montaseri, pode marcar o remate. Que golazo acaba de marcar Halat Bari. Que golazo acaba de marcar Halat Bari. Home que cometeu o penalti por mans e que acaba de controlar na frontal da área, fusilar polo pau curto a Diego López. Un auténtico golazo, unha xogada moi ben trenzada de todo o equipo por banda dereita. Estáse demostrando que Irán é un equipo ofensivo e que lle gusta moito chegar arriba. Aí vemos la repetición, o pase atrás, como entrou por sorpresa Halat Bari. Esa non é nada sinxela de parar. Sí, a forma de resolver, desde logo, magnífica. Un home que ademais está coñecido en Irán polo seu gran disparo e que leva 6 goles esta temporada. Halat Bari, que ademais dos poucos que continúa dos que comezou o partido. Halat Bari, outro central Gorbani, o dorsal número 5, son xogadores que se manteñen do equipo titular de Alidei. Non imos vivir un final tranquilo como semellaba, porque sigue o ataque Irán. Ese remate de Montaseri intentou sorprender a Diego López, pero Diego López, un así, dúas xa non. Aí temos o resultado, 3-2. Imos vivir uns últimos minutos apaixonantes. Exactamente o mesmo resultado co que rematou o primeiro partido desta nova xira de encontros da selección galega. Aquel enfrontamento diante de Uruguai. El partido fora memorable ata chegar a ir gañando por 3-0 o equipo galego e acabou con 3-2. A recuperación de Losada, chegouse en folgos o remate a frontal da área e iso foi o que provocou un lanzamento tan desviado do chino Losada. Están nas bancadas de Riazor tamén a selección galega de femenina. Xoga mañá en Riazor. Antes de que marcase o segundo gol Irán, tiñan pensado marchar para Pontevedra e agora hai unha pequena división. Algúnas que queren quedar porque o partido está igualado, o partido está fermoso, pero a ver quen manda, se Pilar Neira, a seleccionadora ou as xogadoras, porque están nunha das saídas e nin marchan nin quedan, están de pé. Aí temos, pois poderemos ver mañá tamén na televisión de Galicia a partir das 5 no Estadio Municipal de Pasarón. A televisión de Galicia emborcada con esta selección galega. Primeiro a masculina sábado, despois a feminina o domingo pola tarde. Van chegar o mellor que se queden, dende logo, para ver a resolución deste partido, no que nin moito menos está dita a última palabra. O pase, apertura de Baú. O balón para Kale Guifar. O lanzamento de moi lonxe, de fixo dano a Diego López. Vai no intentar Irán ata o último minuto. Vai no intentar a selección iraniana. E Galicia un pouco a conter ese resultado, a conter ese 3-2. Pero agora mesmo a dinámica non está a ser moi favorable para a selección galega. De feito, Irán xa recuperou o mando no dato de lanzamentos a porta. Bueno, todo o mundo quere gañar.
Ainda que este partido sexa oficioso, sexa un amigable, estou seguro, Manolo, de que os galegos queren de la victoria e que Irán ni moito menos se vai ir cunha derrota co sorriso nos beizos. Está claro que todo o mundo quere gañar. Galicia para os xogadores galegos para demostrar a afición, ¿no? Por dar as gracias por estar hoxe aquí e sobre todo a selección de Irán porque para eles é un escaparate enorme, ¿no? Seguramente moitos destes xogadores a súa ilusión é xogar en Europa e hoxe aquí pues ten un escaparate bastante importante. O lanzamento de banda de Montasari, levase as mans a cabeza Nuri porque conseguiu executar o remate coa cabeza era Seyed Salehi. Ademais, a vitoria de Galicia de confirmarse, de concretarse, tenía moito máis mérito porque non hai que esquecer que Irán na era de Ali Daei en 17 partidos únicamente perdeu hai unha semana ante Ecuador nun partido no que os ecuatorianos ou no que os iranianos foron claramente perjudicados. Ademais, sufriron 2 expulsións. A última oportunidade na cabeza de Seyed Salehi. Este o banco da selección galega con Arsenio Iglesias. E aí tapado Fernando Vázquez. Que está tranquilo, pero menuda noite leva, nervioso, moi nervioso Fernando Vázquez. Botará Diego López, pelotazo arriba. Na posición onde estaba Nano. Este Sito Castro, agora sí recibe Nano. O balón abaixo onde lle gusta o interior do Racing de Ferrol. Arriba Seyed Salehi. O traballo en defensa de Jonathan Vila. Agora o balón no centro do campo, vai a controlar Montasari. Este que recibe Nuri, consegue controlar Nuri, perna esquerda. Apoiouse Nuri en Montasari. Montasari a parede con Rafael. Sabes por que non marchaban as rapazas? Porque queren a camisola de Nacho Novo que ya van a entregar agora. Bueno, pois hoxe eu creo que é o tesouro, Chicho, máis preciado de todo o partido. Por certo, unha curiosidade, agora que non nos escoita Nacho Novo, tennos comentado que a súa irmá Arantxa Novo era mellor xogadora de Nova de fútbol que él. Pues podría estar tamén. Comenta yo a Pilar Neira por si quere facer Arantxa Novo, por certo, xogadora do Estrugase de Vila García de baloncesto. Unha familia de deportistas. Pois aí temos a que levou o premio gordo. Sí, e iso crea un debate agora que o resto de xogadoras queren. Pois eu quero a de Pablo Álvarez, eu a de Xulio Álvarez, eu a de Borja. A ver quen a saca de Riazor. Pois mañá que vayan os rapaces e lle pidan camisetas ás xogadoras en Pasarón. Este é unha festa, este é un bo ambiente. Aí tivemos unha mostra máis de Nacho Novo, entusiasmado con esta estrea súa coa camisola da selección galega. Marcou 2 goles, peza fundamental neste triunfo momentáneo, aínda non definitivo, do equipo galego sobre Irán. Dani Avalo, non puido marchar Dani Avalo, recupera Irán, vai a ter aínda oportunidades para conseguir o empate. Este Montasari, o balón en profundidade de Montasari, non puido chegar Rafkaei. Vai a sacar de banda Nuri, este Jonathan Aspas. Nuri con Rafkaei, retrasa para Gorbani, Gorbani con Hosseini. Pide os seus compañeros que se vayan para arriba. Hosseini. A Galicia que lle deu a volta o dato de posesión de balón nesta segunda metade. Xa está por riba este Roberto Trasorras. Que ben se revolveu Roberto Trasorras, xogou para Nano. Nano ten un apoio de Sito Castro, prefire xogar por dentro. Para Roberto Trasorras, un seguro de vida co balón nos pés. Toca Trasorras para Fran Noguerol. Fran Noguerol, ese pelotazo. Viu o desmarque, viu a carreira de Dani Avalo. Vai Nouri para Montasari. Montasari saiu con moita forza no centro do campo este dorsal número 16. O balón rexeitado para Trasorras de primeira con Roberto Losada. Quería aguantar Losada, a chegada de Hosseini. Hosseini recupera, Hosseini metió o pase en profundidade. Vai chegar Sito Castro. Sito Castro. A prolongación de Nano, pediu unha falta Nano. Falta clarísima. E vai a ser uns segundiños de respiro cando xa estamos achegándonos ao minuto 90. Respiro, tomar un pouco de aire, porque os iranianos están metendo unha marcha máis ao partido e xa imos entrar no engadido. Que van ser 4.
Ata o minuto 49. Ollo pase para Rafkai. A saída de Diego López. Diego López tapando sitio. E sacou debaixo dos paus Fran Noguerol. O centro de Rafkai. E o despexe de Noguerol, completando a protección a Diego López. Aquí temos Manolo, que aquí non se dá por vencido ninguén. Sí, Irán que sigue con eses pases interiores, eses desmarques en profundidade que lle deron moitas opcións durante o partido, ¿no? Vai o lanzamento de córner, o balón na frontal da área, o remate as mans de Diego López. O remate coa cabeza de Safi. Non era Baú. Baú foi quen rematou directamente as mans de Diego López. Agora ten metros para correr Dani Abalo. Vai Dani Abalo, marchou de Nouri, vai haber falta. Levas as mans a faciana Nouri. Para disimular. Sí, pero ese tiña que ser cartón amarelo. Porque cortou o avance de Dani Abalo. Xa lle tiña posición gañada e quedaba só en a cobertura Gorbani. Segue tirado no chan Nouri. Interésase polo seu estado Iglesias Villanueva. Xa estamos un minuto por riba dos 90 regulamentarios. Saen as asistencias iranianas. E vai a botar a falta Jonathan Aspas. Son un xogador da selección galega, estivo no terreo de xogo 90 minutos o moñet Jonathan Aspas. Tocará en corto contra Sorras. Contra Sorras xa se vai. Este último remate de Baú, que salvou ben posicionado o capitán Diego López. Tocou Jonathan Aspas, protexe Trasorras. Aí está Trasorras, que vai a entrar na área. O centro de Trasorras, non chegou Nano. Anticipou Taliblu. Pega o pelotazo arriba, posición de Rafkai. Con seguridade Fran Noguerol. Fran Noguerol, pelotazo arriba. Controla Alex Bergantiños. Vai o centrocampista do Xerez. Por certo, un saúdo tamén para Emilio Viqueira, habitual na selección galega, que está mancada e por iso non puide estar nesta cita de Riazor. Vai xogar Baú. Aguanta Baú diante de Alex Bergantiños. Xoga Baú. O caneo de Montasari. Vaise para arriba Irán. Este Rafkai. Rafkai pechado por Jonathan Aspas. Marchou de Jonathan Aspas, non o puido facer, que boa axuda de Alex Bergantiños. Jonathan Aspas con Dani Abalo. Abalo atrás para Alex. Alex ergue a cabeza, non puido apoiarse en Roberto Trasorras. Xa fallan as forzas, estamos en tempo engadido. Pode probar o lanzamento, autor do segundo gol. O disparo moi frouxo de Halat Bari. E sen problemas para Diego López. 93 minutos. E vai que dora un para que se certifique o segundo triunfo na era moderna da selección galega. De momento unha victoria e 2 empates. E o corazón de Arsenio e Fernando Vázquez están os dous como flans. E o público que tamén quere levar para arriba a súa selección. Ese pelotazo arriba, o salto con seguridade de Jonathan Aspas. Vai a por todas Nouri. O saque de Nouri. Apoiouse en Safi. Montasari. Non controlou Halat Bari. Vai no Roberto Trasorras. Non pode perder aí a selección galega ese esférico. Sorte que estivo rapidísimo Capi para meter ese pelotazo directamente ás mans de Taliblu. Pode ser a última oportunidade de Irán. O saque de Taliblu, dillo seu compañeiro que a bote cara arriba. Que xa está o tempo, case que rematado. Iglesias Villanueva xa botando un ollo ao seu reloxo. Vai a dar tempo para unha xogada máis. Curtou Roberto Losada. Aí está Roberto Losada, non pode sacar a contra. Intenta o facer Dani Abalo. Caneo de Dani Abalo. Vai a rematar así o partido co balón en campo da selección iraniana. Ponse punto final o encontro e olla Dani Abalo. A ver se non sufriu algunha lesión. Rematou o partido. Gañou por 3-2 a selección galega. Protagonismo a pé de campo con xogadores que defenderon as nosas cores. Bueno, e agora a aperta dos dous técnicos, de Arsenio, de Fernando. Este equipo invencible, Arsenio. Sí, segunda parte jugamos muy bien. Muy bien os rapaces, ¿no? Sí, na segunda parte fueron máis agresivos, máis expeditivos, máis rápidos, entonces eu creo que ganamos con todo merecimento. Gracias. Pois aí estaban as verbas
de Arsenio Iglesias e pouco a pouco saudando todos falamos os con Arsenio xogadores. Gustavo, falamos tamén con Fernando Vázquez. Enhorabuena, Fernando. Gracias. 4 partidos dentro do 2005, 2 victorias, 2 empates. Os rapaces ben. Sí, Eliseo veñen aquí, fan un esforzo grande. Pero bueno, sabes, un comportamento extraordinario e hai que agradecer todo isto. Digo, hai unha química entre afeccionados, xogadores, corpo técnicos, médicos, enorme. No, temos un bo equipo. E este equipo en fase de clasificación, ¿a dónde podría chegar? Lonxe, que son todos lonxe. Vale, grazas. Pois aí estaba Fernando Vázquez, unha última valoración para rematar, Manolo Canaval. Bueno, penso que totalmente de acordo con Arsenio, é dicir, unha primeira parte onde Galicia estivo floxa no xogo expeditivo, sobre todo con un Irán tocando moi ben en corto, e a segunda parte xa unha Galicia moito máis agresiva, moito máis metida no partido e sobre todo pois moito máis expeditiva en ataque. E nos que xogaron a segunda metade, Manolo, Gustavo, Nogrol, boa noite. Hola, boas noites. Outra victoria máis pro currículum da selección. Sí, bueno, que siga a racha, non? Eu penso que é un partido no que, bueno, contando que sempre un partido de fútbol é competición, pero o que menos importa o resultado, pero está claro que nós o que queremos cando saímos a competir e gañar, e bueno, van 4 edicións, ninguna derrota, bueno, que siga a festa, non? Estamos moi contentos e moi satisfeitos de poder representar a Galiza nun partido tan importante para todos. E química de irmandade festiva entre afección e xogadores tamén, Sí, porque é o que che digo, isto, ademais dun partido de fútbol, por encima de todo está unha festa, non? Do deporte galego, do fútbol galego, e bueno, nos estamos aquí para contribuir, afortunadamente en todos os partidos están vendo goles, que ao final é o que a xente quere, e ainda por riba, bueno, gaña o seu equipo, pois eu penso que todos contentos. Vale, grazas. Marcou Nacho Novo 2, marcou Roberto Losada de penalti, polo equipo iraniano fixerono Borjani e fixo Halat Bari. Este foi o gran protagonista da noite. Nacho Novo chegou esta mesma tarde procedente de Glasgow, marcou 2 goles e decidiu para a selección galega. Mañá segue os partidos da selección galega, partido feminino 5 da tarde Pasarón, ali estará Galega como estivo esta noite máxica no Estadio Municipal de Riazor.